Había unha vez unha princesa chamada Luna que vivía no medio do bosque coa súa nai. A Luna encantábanlle os animais e as plantas. Cada día ocupábase de protexelos e coidalos. Ás veces cría que tentaba comunicarse con ela. Un día, camiñando polo monte, divisou aos seus amigos os lobos acorralados por cazadores. Sentiu que querían falar con ela, entón achegouse rapidamente. No medio da neboa viu a líder da manda, que díxose: busca ao bufo interior atoparás un poder superior e poderás salvarnos. Un pouco confundida, pero decidida, Luna explicoulles aos homes que era moi importante que os lobos non se extinguesen, facéndolles unha proposta. Cada vez que morrera un lobo en mans dun home, no canto de nacer, un ser humano nacería outro lobo. Os cazadores sentiron a forza das súas palabras e a partir dese momento baixaron as súas armas.